Boas tardes. Señora conselleira, agradecémoslle que veña a dar conta vostede dos primeiros pasos do Grupo para o Fortalecemento do Sector Lácteo de Galicia. Sen tempo non foi. Vostedes non acaban de chegar ao goberno, levan 7 anos, e resulta que no último ano de legislatura, da segunda legislatura do señor Feijóo, xuntan aos diferentes partes do sector para definir estrategias de futuro. Pois está moi ben. Para vostedes xa é demasiado tarde isto. Eu creo que as estrategias de futuro tiñan as que ter definido vostedes anos antes de que se acabaran o sistema de cotas e que pasara o que pasou e o que está pasando. Despois, empezou dicindo que iba a falar un resumo da situación actual e da problemática actual. Señora conselleira, hai algunha problemática? Pasa algo? No anterior pleno, cando eu lle preguntei, vostede dixo que non pasaba nada, que as explotacións que estaban pechando era que tiñan que pechar porque eran pequenas, non tiñan dimensión suficiente, non eran competitivas, que polo tanto o modelo era ir a explotacións grandes, competitivas, e que pecharan as que non son competitivas. Esta é a lei del mercado. Señora conselleira, pasa algo ou non pasa nada? Porque o que quero preguntarlle eu é: se vostedes apostan por un modelo no que se siga nesa reconversión silenciosa que se ven producindo no sector lácteo de peche de explotacións lácteas, porque creen que eso é o camiño que debe de seguir este país, pois estánlo facendo moi ben. Vostedes estánlo facendo moi ben. O ritmo que van, van a ir a ese sector. Pero o que eu lle pregunto é: de que quere que vivamos neste país? ¿De qué quiere que vivamos no rural de este país? Porque evidente que podía ser que fósemos ao modelo que vostede di, menos explotacións lácteas, pero que esa xente se quedase no rural a traballar nun sector industrial que vostedes tivesen axudado a construir, ou unha diversificación das actividades agrarias ou económicas do rural que vostedes axudasen a construir. Pero non é eso. Vostedes están apostando por un modelo de peche de explotacións do sector lácteo, pero esa xente ou vai para a emigración ou vai para o eixo atlántico, para as cidades, para traballar no modelo de precariado que vostedes implantan coas súas políticas. Non están reducindo o sector primario para aumentar o sector industrial ou o sector de comercio no rural. Vostedes están deixando sin futuro o sector primario e non foron quen de crear un sector industrial da transformación do leite neste país. E non acaban de chegar, levan moitos anos no goberno. Fala vostede das condicións edafoclimáticas de Galicia. Bueno, pois está moi ben como análisis de que teñamos boas condicións edafoclimáticas. Eso supoño eu que non lle atribuirá ao señor Feijóo. Temos un sector profesionalizado. Ben, temos unha cabana gandeira de alta cualidade para un modelo determinado. Para un modelo determinado, ese modelo polo que vostedes apostan. Seguramente non para outro tipo de modelos. E falou de investimentos na industria. Señora conselleira, ten vostede algún plan concreto que presentarnos aquí para a industria do leite? Ten vostede algún plan estratégico para sacar o sector do leite desta problemática a través da creación de algún grupo lácteo, de transformación, de calquera natureza que sexa? Ten algo concreto que ofrecernos nesto, señora conselleira? 7 anos despois de goberno Feijóo, teñen algo concreto que ofrecernos? Máis que as subvencións ordinarias, axudas para a transformación que saen no DOGA anualmente. Teñen algún plan? Pois teñen algún plan, eu que ten que vir aquí a decilo. Eu non os coitei. Pero si quere decirme, eu estou encantadísimo de facelo. Decía que vostede que ten unha seiva so sector, que están desorganizado e a base territorial, citou. Eu tamén engadiría o que acabamos de decir, a industrialización. E neses aspectos, que balance fai vostede da actuación do goberno do Partido Popular nestes anos? Axudaron vostedes a ter unha ordenación territorial que facilite a ocupación de terras e a produción en base a terra? ¿Poden facer un balance positivo na ordenación do territorio? ¿Está vostede satisfeita que a nova lei do solo aprobada, que incidirá negativamente na ordenación do territorio no solo rústico, que rebaixa incluso a superficie
mínima para construir el solo rústico. ¿Ayudaron vostedes a vertebrar o sector, señora conselleira? ¿Ayudaron vostedes con actuceos como alimentos lácteos a que hubiera un grupo lácteo galego, señora conselleira? Eso que debía de vir aquí a contar. Después también falou da xuntanza do Consello de Ministros da Unión Europea. Vostede prometeu pedir, supoño, a elevación dos precios de intervención. ¿Conseguiu algo al respecto? ¿Aceptou a Unión Europea aumentar o Consello de Ministros aumentar os precios de intervención? Eso que debería de vir aquí a decir. Polas noticias que a mí me chegan, non. E tamén é un pouco contradictorio, señora conselleira, que vostedes nas negociacións da política agraria común viñesen aquí un pleno tras outro a defender o modelo de desregulación e de maior liberalización do sector, de eliminar os mecanismos de regulación da produción. E agora van a pedir que se restablezan mecanismos de regulación da produción. E que están dando paus de cegos. Parece que só se moven polo posible desgaste electoral que isto teña no seu partido. Pero non é nada coherente a súa posición. Vostedes nos viñeron aquí a vender a moto de que a liberalización do mercado iba a ser positiva para Galicia, porque íbamos a poder exportar a México e a China moito leite líquido. E nós nos cansamos de decirle que Galicia estaba nas peores condicións para afrontar un horizonte de liberalización, porque tiñamos as eivas que se reflexaron agora na situación actual de non tiñamos un marco normativo que garantizase o que vostede acaba de volver a decir aquí outra vez, que existise o abuso da posición de dominio da distribución. Non o tiñamos antes e non o temos agora. Houbo tres acordos nesta legislatura que prometeron mellorar ao equilibrio da cadea do leite. Efectividade cero. Cero. O acordo de setembro, efectividade cero. Non tiñamos un sector organizado, artellado, un marco normativo que garantizase un equilibrio na cadea do leite. Non tiñamos a industrialización do leite solucionada, como teñen en Asturias, como teñen en Euskadi, como teñen en Francia. Non o tiñamos, e xa se notan os precios que percibe cada un. E tampouco tiñamos garantizado poder competir en igualdade de condicións en canto a base territorial. E a pesar de todo eso, vostedes non se prepararon para o final do sistema de cotas. Vostede mesma, nunha recente entrevista, dixo que non estaban preparados para o final do sistema de cotas. Houve unha falta de previsión evidente. Houve unha falta de previsión evidente. Vostedes non estuveron os anos previos preparando este horizonte. E claro, o que perden son as persoas. Eu antes lle decía, de que vai a vivir este país, señora conselleira? De que vai a vivir este país si se siguen pechando este ritmo as explotacións do sector lácteo, cando vostedes tampouco están facendo políticas para desenvolver outro tipo de sectores agrarios do rural, de que vai a vivir este país? E hai unha cousa que cando vostede fala das bondades da purificación do mercado, de que sobreviven los máis fuertes do darwinismo agrario, se olvida que son persoas e que hai persoas que o están pasando moi mal neste momento cando ven que o que lle pagan non lle dá para cubrir costes. E entón, vostedes teñen que estar para que este país poida vivir de algo, teña actividades económicas que lle permitan vivir de algo e non emigrar e abandonar o rural, como está acontecendo, por moito que vostede o negue, os datos están aí, a idade media no rural medra e o despoboamento do rural medra e o abandono de terras neste país medra. De que vai a vivir este país? E despois vostedes teñen que mirar por esas persoas. E por último, que van a facer vostedes que as leis da competencia e que a Comisión Nacional do Mercado da Competencia, eso non é nomeado por dereito divino, verdad? A Comisión Nacional do Mercado da Competencia é nomeado por alguén e as leis da competencia están aprobadas por alguén. Sigue vostede pensando que o mellor camiño para Galicia é a desregulación e a liberalización? Ou pensa que, en cambio, hai que introducir mecanismos de regulación para proteger os gandeiros e os agricultores deste país? Desregulación
e liberalización son contradictorios que a conservación da pequena agricultura. E en Galicia, sobre todo, temos pequena agricultura e hai que poñer mecanismos de protección. Non vendamotos o libre, o chamado, mal chamado libre mercado, non é libre mercado para os gandeiros. É libre mercado, evidentemente, para as distribuidoras, que ademais teñen organismos como a Comisión Nacional do Mercado de Competencia que traballan para eles. Que van facer vostedes con este organismo? Que di que non se pode poñer a indicación de orixe xeográfico acordada no acordo de setembro, porque iso distorsiona o bon funcionamento do mercado. Aquí, enriba de todo da pirámide, está el buen funcionamento del mercado. É unha relixión. É unha relixión. E nós queremos poñer arriba da pirámide os labregos e os gandeiros deste país. E que non este por enriba de todo o bon funcionamento do mercado. E tamén ya acaban de decir que incluso ese decreto de cesión de precios, que tamén tardaron en elaborarlo, o sea, porque xa redactar un decreto, home, pois non sei cantos meses levamos dende setembro, 5 meses, tamén está ben só para redactar un decreto. Pero acaba de emitir un informe a Comisión Nacional do Mercado de Competencia que tamén alerta de que eso, claro, dar información de canto paga a distribución a industria e de todos os precios, demasiada transparencia para o bon funcionamento do mercado. A ver que van facer vostedes, porque si siguen abrazando, e xa remato, presidente, si siguen abrazando a revisión do libre mercado, o horizonte témolo claro. Poucas explotacións, moi grandes, despoboamento do rural e ninguna alternativa para a xente do rural. Moitas grazas. Gracias, señor Sánchez. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Paz.